Bo día a todos e a todas, grazas por vir a esta roda de prensa de Esquerda Unida, onde imos presentar o acto do 25 de xullo de 2017. Eu vou falar expresamente da idea que traslada o noso manifesto e despois a coordinadora Eva Solla falará propiamente de todo o acto que nos vai convocar en Mugardos a semana que ven. Para nós é moi importante o 25 de xullo e este ano o facemos ademais vinculando a memoria republicana de Galicia. E o facemos porque non entendemos que o futuro se poda construir, o futuro de Galicia se poda construir desde o esquecemento, desde o silencio e desde a amnesia. Silencio, esquecemento e amnesia, que son as bandeiras coas que queren a dereita e outras forzas políticas que homenaxeemos o noso pasado e nos negámonos a construir o futuro de Galicia con esas bandeiras. Por iso ofrecemos un manifesto, no manifesto 25 de xullo, e dicimos unha nación con memoria. Unha nación con memoria republicana, porque todo non parte de 1977, todo parte de antes, de 1931. E houve un golpe de Estado que lacerou e que expoliou todos os valores democráticos que puxera en pé a Segunda República. Por iso nós, con este manifesto e co acto que se nos vai falar, queremos recuperar e facer pedagogía tamén para decir que o futuro se ten que construir dunha maneira diferente. Nós non cremos neste sistema democrático empequenecido, debilitado, amputado, que vulnera dereitos, que cree no empobrecemento sistemático de milleiros de persoas. Nós non cremos neste sistema monárquico, unha imposición de Franco. Nós cremos noutro sistema que, como dicimos no noso manifesto, en tempos de delirio capitalista, porque isto é o que estamos vivindo hoxe en día, nós o que queremos facer é acadar un longo objetivo para transformar esta sociedade no imaginario primeiro, lóxicamente, porque que lograron 80 anos, primeiro os 40 anos de longa noite de pedra e logo os 40 anos de consumismo e capitalismo neoliberal, que lograron? Pois, lóxicamente, expulsar do imaginario social os aires de liberdade, os aires democráticos, os valores que a República, a Segunda República, puxera en pé. E nós entendemos que temos que recuperar ese imaginario, temos que traballar nas rúas e nas institucións. E nós queremos, lóxicamente, vivirmos nunha república de esquerdas, e ter un estatuto digno para Galicia. Por iso, para nós este 25 de xullo cobra, se cabe, máis importancia. Moita máis importancia que o que normalmente podía ter. Porque entendemos que o 25 de xullo, que foi posto en marcha polas Irmandades da Fala en 1920, que traballaba a lingua, a cultura e os valores de Galicia, pois, lóxicamente, víronse defendidos por a Segunda República e que nos conduciu o Estatuto do 36. É dicir, facemos un exercicio de dignidade de memoria do pasado, cara o presente e cara o futuro. Por iso, o manifesto Unha nación con memoria ofrece todas esas claves para entender que somos e cara onde queremos ir como organización política, como sociedade, e, por lo tanto, o 25 de xullo de 2017 adquire unha importancia desmesurada para nós, importante, desde logo. E agora Eva Solla vai explicar en que consiste o acto do propio 25 de xullo na cidade de Mugardos. Pois, como facía referencia ao compañero Xavier Non, efectivamente ten elevada relevancia e importancia para a militancia de Esquerda Unida este acto, primeiro porque é un acto de fraterno onde nos atopamos os militantes e as militantes de Esquerda Unida, en segundo lugar porque é un acto que, como trasladou el mesmo, pon en relevancia a necesidade de partir da nosa memoria democrática, e en terceiro lugar porque precisamente foron os compañeros e compañeiras daquela camaradas do Partido Comunista os que traballaron tamén a prol desa democracia no noso país, tamén traballaron neste primeiro Estatuto de Galicia, nun momento no que probablemente sexa necesario abrir novamente o debate sobre a vixencia do actual Estatuto. Quixemos, polo tanto, facer esa homenaxe en Mugardos
a Juan Prieto Balsa, ao primeiro alcalde democrático de Mugardos, de moitas e de moitos que construíron o municipalismo no país, cando se creía na realidade dos valores republicanos, e que foi asesinado fai xa 81 anos, o ano pasado cumpriu 70 anos do seu asasinato, dos primeiros represaliados por parte da ditadura sanguenta. E pola nosa banda, toda vez que agora mesmo recuperamos ese goberno de Mugardos, queríamos ofrecerlle esta homenaxe nese marco de recuperación da memoria na Praza do Concello, e o faremos diante desa plaza que contén esa placa de homenaxe a todas as vítimas represaliadas da ditadura, e o faremos coa nosa alcaldesa Pilar Díaz Otero, tamén co compañeiro Xavier Ron, que nos vai a expresar esas verbas contidas no propio manifesto, e eu mesma que trasladarei evidentemente cal é o sentir, cal é a posición política perante a relevancia do que significa os valores de Galicia, os valores da nosa cultura, da nosa lingua, para todas e todos os militantes de Esquerda Unida. Consideramos que un día moi relevante, que un día que corresponde a todas as galegas e galegos, pero dende logo que corresponde a todas aquelas e aqueles que construíron coas súas mans a democracia, que, como xa trasladou o compañeiro, non nace no 77, sino que nace nesa Segunda República que foi violentamente interrumpida por unha ditadura que nos trouxo escuridade, como estamos a vivir tamén nos nosos días con esa ditadura tamén do capital que trasladaba o compañeiro. Polo tanto, é un día de ledicia, un día de compartir, é un día de reivindicar a nosa memoria e tamén de atoparnos xuntas e xuntos, polo que despois deste acto o que faremos será unha comida de confraternidade entre a militancia e, polo tanto, queremos xuntar memoria, actividade política e, dende logo, compartir o que creo que é un día de festa e un día de reivindicación para todas as homens e mulleres de esquerda e para todo o país.